Bueno, pois bos días a todos e todas. Moitas gracias por estar aquí na presentación pois dun acordo de colaboración a moitas bandas, Diputación, clubes de baloncesto, universidade, presentalo pois nun día tan especial como o Día de os Estudiantes, unha cousa moi importante para toda a sociedade. A nós como universidade nos fai moita ilusión este convenio de colaboración porque o noso campus ten o lema e presume de que ninguén se queda atrás, somos un campus inclusivo, diverso, equitativo, pois estar traballando a prol da equidade entre todas estas institucións que estamos aquí, pois para nós é unha ilusión moi grande, porque a suma de todos nós fai efectos multiplicativos, non sumativos. Eso que queremos pois destacar hoxe con esta presentación, na que me acompañan Isabel Lemos, que é a segunda adestradora do Club de Baloncesto, Moncho López, o adestrador do Club de Baloncesto, Quique Álvarez, que é o director de deportes da Deputación de Ourense, e Millán Brea, que é o responsable de redes sociais do Club de Baloncesto. Adestrador social do Club de Baloncesto. Pois comenzamos a tenda de intervencións por Millán Brea, para que nos conte un pouco esta iniciativa, como surgiu e como se levou a cabo. Ben, o primeiro de todo, pois, representando o Club de Baloncesto, agradecer a Universidade por este acordo, por esta colaboración, agradecer a Deputación porque o área social crece cada ano e é gracias ás vosas institucións, as nosas institucións, de todas, e por suposto agradecer a todas as entidades que nos acompañades porque isto funciona porque vos queredes, non? Un compromiso que ten o área social dende o primeiro momento é que temos que devolver dende o baloncesto, dende o COP, todo o que nos díxedes durante todos estes anos, non? Entón, pois, facer un pequeno resume implica falar de escolas abertas de baloncesto, escolas abertas para persoas con diversidade funcional, falar de que levamos o baloncesto á prisión, falar de que levamos o baloncesto a centros de menores, falar que por primeira vez, despois de 47 anos, temos un equipo femenino na casa, falar de que temos monitoras como Carla, que temos aí detrás, que colaboran todos os sábados e que tamén é xogadora do equipo femenino, e tamén falar que damos pasiños na inclusión nos partidos de baloncesto profesional. Eu creo que seguimos sendo o único equipo que retransmite os partidos para persoas cegas e tamén retransmitimos os partidos para persoas sordas, non? Nesa intención conseguir que, gracias tamén á Diputación, conseguir que o Pazo sexa un espacio totalmente inclusivo e tamén as persoas con autismo podan chegar a chegarse e ver un partido e disfrutar dele. Tamén agradecervos pois, que veñades a ver o COP todos os fines de semana, que sufrides tamén igual que nós, e agradecer o corpo técnico, e ademais Isabel ora falará, que benvida a nosa cidade, non? Como se sinten, como están sendo persoas implicadas en todo o que fai o club, non? Sempre que lle pedimos algo de parte do área social, sempre están aí, e vamos, non é que non haxe un pero, sino que van, participan, e ademais non son persoas que queiran sair sempre nas cámaras, son persoas que ademais fan o seu traballo porque les gusta. Entón, de parte do área social, agradecidos á Universidade de Diputación e tamén ao noso corpo técnico, equipo femenino e monitoras que están a diario dando cal. Moitas gracias, Isabel, te paso a palabra. Vale? Ok. Eu vou falar em português, creio que me entendem e assim flui um pouco mais. Desde o início das minhas conversações para vir trabalhar no COB como treinadora, esteve sempre em paralelo a ideia de ajudar o clube neste programa da área social. E foi algo que sempre me criou muita ilusão e muita expectativa. Eu sou treinadora, mas antes sou pessoa e os valores humanos, do humanismo, da educação, da integração, da partilha, da solidariedade, para mim são mais importantes que tudo e estou muito contente com sentir que faço parte de um clube com esta dimensão. Já tive a oportunidade de colaborar em diferentes atividades, sempre sentimos que damos, mas sobretudo recebemos bastante, por estar ali, por conhecer outros, por sentir que somos bem-vindos. Isso é algo muito importante para quem vem de fora e, portanto,
com certeza que continuarei a colaborar e é com muito prazer que o faço. Também agradecer, como natural, em nome do clube, porque também agora faço parte do clube, à Universidade, pelo apoio e à votação também, votação, porque claro que o clube, sem a vossa ajuda, não pode ser tão grande e não pode fazer um trabalho tão bom que isso. Muito obrigada e obrigada a todos. Bom día a todos e a todas. Ahora vais a entender por que falo medio portugués, medio galego. Bueno, estamos aquí xuntos todos porque temos un compromiso grande con a sociedade, non? Temos unha responsabilidade, sobre todo unha ilusión compartida. Se fala moito dos valores do deporte. Eu represento o equipo profesional do COP, nos orgullamos, moitas veces nos orgullamos, non? En cualquier deporte, falar dos valores de esforzo, de superación, de cooperación que temos, tamén de respeto, non? Non sempre somos o mellor modelo de respeto no deporte, felizmente ou desgraciadamente, pero estos son valores que non son únicamente de deporte, son os valores que as institucións que están aquí, que nos acompañan, que nos queremos realmente construan a sociedade, non? Nos queremos construir sociedade. A parte máis bonita, e me vou repetir un pouco no que dixe Isabel e tamén Millán, de ser adestrador do COP é que o COP, con a súa área social, está presente no territorio, está presente na sociedade, está moi perto da mocidade, non? A min isto me apasiona tamén. Como responsables do equipo profesional, pois temos que estar con eles. O COP está permanentemente, quer ser un elemento activo, non? En todas as actividades de inclusión social, de igualdade de xénero, ou relacionadas coa saúde, coa formación. Isto non se pode facer solos, é imposible, non? Por iso é moito importante a vosa axuda e moito a cooperación, o apoio que nos dan estas dúas institucións, como son a Universidade e a Deputación de Ourense. É unha alianza fortísima. Parece que a área social é unha ferramenta poderosa a que nos temos precisamente, non? Para construir unha sociedade en Ourense, pois eso, máis unida, máis activa, máis inclusiva. Por iso me parece que estamos todos de parabéns e eu quero dar as grazas a estas dúas institucións porque con eles vamos ter máis visibilidade e vamos ter máis forza para todos os proxectos que queremos desenvolver. Moitas gracias. Bueno, nada, bo día a todas e a todos. Nada, en primeiro lugar, agradecer á Universidade por darlle cabida a esta actividade. Dar as gracias ás asociacións, vale, que formades parte do proxecto, como decía Millán, pois que sin vos e sin involucrarvos vos, pois sería moi complicado levar a cabo este proxecto. Personalmente gustaríame dar as gracias tanto a Gonzalo como a Millán, porque, bueno, eu fai 2 anos que estou no cargo e cando viñeron a propor esta actividade, pois a verdade é que me gustou moito porque veíase que o facían de corazón e creo que cando se fan as cousas así, pois salen hacia adiante a verdade é que estamos encantados porque xa non só é o que se fai aquí na universidade, sino como comentaba Millán no centro penitenciario do Pereiro, no centro de menores tamén, a verdade é que están encantados. Recibimos un feedback que o mellor noutras actividades ou noutros eventos que colaboramos, pois non recibimos ese cariño que recibimos deses sitios por ir facer este tipo de actividades. De feito, cando eu vou a visitalos algunha vez, fun ao centro penitenciario, bueno, levei má sorpresa de que estaba Moncho ali, a verdade é que é unha pasada, porque, bueno, ver como esas personas nesa hora de actividade pois poden realmente olvidarse por desgracia, pois o que lles ocorreu nas súas vidas personales e poder disfrutar dun momento de deporte con unha persona como Moncho, pois a verdade é que é increíble, sobre todo valorar ese tema de que non Moncho vai ali, sabe que ali perfectamente non pode haber cámaras, nadie vai saber que realmente fai ese traballo. Penso que é moi de valorar, entón nada, simplemente darvos as gracias, que sigades, que a Deputación vai estar aí para colaborar sempre nestes proxectos, si cada vez pois van a máis, pois tamén estaremos acordes ao que faga falta colaborar. Nada máis, o dito, moitas gracias a todos e que continuedes e moita forza. Gracias. Muchísimas gracias
para rematar, pois nós como universidade, só di o nombre, universidade e universalidade, entón temos as portas abertas para calquer tipo de mellora da sociedade ou calquer tipo de axuda ao territorio. Falaba moi ben Moncho do importante que é unha universidade dun campus periférico como este no territorio para fornecer ese territorio, importantísimo. Estamos amosando aquí que os valores de traballar en equipo son importantísimas. Traballamos en equipo de Diputación, COP, Universidade. Eu da Universidade son a punta de lanza, pero tamén traballamos en equipo. Están aquí acompañando Susana Reboreda, que é a vicerreitora de extensión, leva todos os temas de responsabilidade social da nosa universidade. Tamén temos a Raquel Rey, que é a directora da Unidade de Diversidade. Pois estas iniciativas moi importantes salientalas por o valor que supón traballar en equipo para multiplicar pois os resultados. Xa hai moito tempo que quitamos as vallas á universidade, ao campus universitario, para que todo o mundo vexa que a universidade é dos universitarios e de todos os ourensáns, non só dos ourensáns que viven na cidade de Ourense, senón dos ourensáns que viven en toda a provincia de Ourense. Esperamos, pois, estar á altura da responsabilidade que temos como universidade e que toda a provincia pois, sinta orgullosa de nós, a través pois, destas accións como esta. Moitísimas grazas a todos, a todas, por estar aquí connosco e por apoiar esta iniciativa que temos moita ilusión por ela e que esperemos que veñan moitas máis como esta. Moitísimas grazas.